ás vítimas do Holocausto. 27 de xaneiro de 2022. Hoxe, 27 de xaneiro de 2022, as alumnas e alumnos de cuarto de ESO do Colexio Cristo Rei de Ferrol estamos aquí reunidos para recordar un episodio terrible da historia da humanidade. Un episodio que non queremos esquecer, porque sabemos que só coñecendo e lembrando este horror seremos capaces de identificar as notas que, aínda que non son idénticas na realidade que nos tocou vivir, si son parecidas ao preludio histórico que levou a humanidade àquela monstruosidade. Só recoñecéndoas, por moi disfrazadas que soen, seremos capaces de identificalas e evitar que volvan a destruirnos como seres pensantes e respectuosos cos dereitos humanos. Quen esqueza a historia está condenada a repetila, explicaba o filósofo Jorge Santayana. Precisamente, o recordo do Holocausto é unha das razóns para marcar un día no calendario dedicado ás súas vítimas. Segundo a resolución 60/7 da Organización das Nacións Unidas, o 27 de xaneiro de cada ano conmemorase a liberación do campo de concentración e exterminio nazi de Auschwitz-Birkenau polas tropas soviéticas o 27 de xaneiro de 1945, para que non volva a repetirse. Algunhas das actitudes discriminatorias previas ao Holocausto non son moi diferentes en moitas reaccións intolerantes que podemos ver ao noso alrededor. Por esta razón, as Nacións Unidas decidiron dedicar o 27 de xaneiro a conmemorar a memoria das vítimas do Holocausto, co fin de que o paso do tempo non diminúa o horror do ocurrido e que nunca chega a justificarse que ocorrese algo así. Galegos e Mauthausen, historia e testemunhas. Houbo 8 ferroláns internados en Mauthausen e todos alistaron no exército francés cando o 1 de setembro de 1939 estalou a Segunda Guerra Mundial. Sabemos que estaban destinados na liña Maginot e que foron feitos prisioneiros e enviados a Mauthausen ao longo de 1941. 4 deles sobreviviron ao final da guerra, aínda que un, Félix López Soto, estaba en tan malas condicións físicas que morreu en París aos poucos meses. Esta persoa, xunto con Vicente Criado Gabeira, Antonio Cendán Rodríguez, Pastor Ramón García Seoane e Francisco Gómez Iglesias formaron parte da Escuela Republicana, mentres que Marcelino Pardal Pouso combateu no Exército Republicano de Terra. De Manuel Pontes Palmeiro sabemos que era un cargo sindical da UGT en Santander, pero de Luis Rafael da Marca ignoramos onde estivo destinado ou onde traballou durante a Guerra Civil. Os mellor lembrados foron Marcelino Pardal e Antonio Cendán, porque eran bons xogadores de fútbol e formaban parte dun equipo que os nazis exhibían con fins de propaganda para afirmar que en Mauthausen os presos estaban a se regenerar mediante unha vida baseada no traballo e no deporte. Vicente Criado Gabeiras sobreviviu porque entrou no campo en decembro de 1941 en boas condicións físicas e coincidindo coa derrota do exército alemán ás portas de Moscova. A consecuencia deste fracaso foi unha orde urxente para manter vivos aos sobrevivientes. Era necesario que traballasen ata a derrota final dos soviéticos e para eles aumentouse a dieta alimenticia. Manuel Pontes Palmeiro aguantou 5 meses ata que enfermou por desnutrición. Ao considerar a dirección do campo que xa non era rendible curado, para reincorporarlo ao traballo.
administróuselle unha inxección de gasolina no corazón, o procedimento habitual nestes casos. Aos descendentes de Manuel Pontes Palmeiro dixéranlles as autoridades españolas que fora voluntariamente a traballar a Alemania, morrendo nun bombardeo aéreo británico, polo que as autoridades alemás pagabanlle ao fillo unha pensión. Un historiador da Asociación Ferrolá de Memoria Histórica traduciulles a carta relevándolles a verdade. Francisco Gómez Iglesias sufriu a mesma sorte, aínda que aguantou 11 meses, cando normal era só 4 ou 5. Ten un sobrinho que con toda seguridade coñece detalles da súa estancia en Mauthausen, pero se negou a facilitar calquera información. Luis Rafael Lamarca, de Pastor Ramón García Seoane, morreu de outra forma. Ambos levaron 4 meses en Mauthausen, cando foron trasladados ao próximo castelo de Jartein, como conellos de Indias para testar a eficacia do gas ciclón, no prototipo de cámara de gas que as SS instalaron neste edificio. Había diferentes modelos de cámaras de gas, noutras 5 localidades, e tratábase de saber cales eran as dimensións que ofrecían unha maior eficacia. Con todo, tamén cabe un 10% de posibilidades de que fosen utilizados en experimentos médicos que se facían nestas instalacións. Provocaban feridas por explosivos ou por disparos, para ensayar procedimentos quirúrxicos novos. Marcelino Pardal foi unha estrela do Horacio de Serrón, e este club ofreceuse para facerlle unha homenaxe, pero non quiso regresar a España. Quen si viña regularmente era Vicente Criado, primo do xeneral Gabeiras, o xefe do Estado Maior, que tivo un destacado papel facendo fracasar o intento do golpe de Estado do 23F de 1981. ¿No te acuerdas de aquel campo de lentas agonías, enclavado en aquel monte en el rellano, donde aquellos refinados asesinos, mano a mano, se saciaban segando vidas y más vidas a porfía? ¿No te acuerdas de aquellos jefes de barraca, criminales y peores que las fieras, que sembraron rabiosos por doquiera el veneno que del bandido se destaca? Hermano de infortunio, ¿no te acuerdas de aquella escalera pronunciada, cuando subíamos como esqueletos, a manadas, contando los peldaños como el peso de la piedra? ¿No te acuerdas de aquellos días de invierno, en aquella cantera ensangrentada, cuando los palos, a palos y a patadas, nos hacían desear las delicias del infierno? ¿No te acuerdas de aquellas macabras vagonetas, empujadas por aquella maquinilla diminuta, que a palos se cargaban y seguían su ruta, llevándose la piel de espaldas esqueléticas? ¿No te acuerdas de aquel reparto de comida, a pie de aquel molino tan odiado, cuando temblando y con gran cuidado la gamela presentábamos a aquellos homicidas? ¿No te acuerdas como todos atrofiados deseábamos que el cazo zambullese en la caldera, con la esperanza que de todos los hambrientos era que no cayeran los nabos por aquel suelo arenado? ¿No te acuerdas de aquellas formaciones en cualquier lugar de aquel campo maldito, cuando adoptamos derivadas de hito en hito? Al contemplar mi esqueleto y mis facciones, ¿no te acuerdas de aquellas calaveras que lucían en sus trajes malditos como emblema de todos sus delitos perpetrados en el campo y la cantera? ¿No te acuerdas de aquellas tétricas matanzas que horrorizados presenciamos noche y día, y en aquella inolvidable frase que decía: ahora pierde todas tus esperanzas? ¿No te acuerdas de aquellas macabras chimeneas que vomitaban el humo acusador y que los aires puros del Tirol transportaban el olor a las aldeas? Pues alerta, hermano infortunio y sufrimientos, si queremos que aquellos años de agonía no vuelvan, que las vidas asquerosas con sus negros pensamientos en las cenizas y los restos de los que callaron se revuelvan, y sus ideas de llenas con feroces sentimientos hacia los pocos mártires que quedan, vuelvan. Siempre alerta, hermano de infortunio, que la fiera vida se estremece y en su regazo placera otra vez mece la idea de volver a saciarse en su cornulia. Atendido de días. Las primeras se cascan a las
porque eu non era comunista. Cando encarceraron os socialdemócratas, guardei silencio, porque eu non era socialdemócrata. Cando viñeron buscar aos sindicalistas, non protestei, porque eu non era sindicalista. Cando viñeron levar aos xudeus, non protestei, porque eu non era xudeu. Cando viñeron buscarme, non había ninguén máis que puidese protestar. Home, xa non te recoñezo, de pé, ante a chama que lembra as vítimas do Holocausto, cunha tristeza profunda reflectida no rostro. O Papa Francisco imaginouse a Deus preguntando ao home en que se converteu. Como fuches capaz deste horror? E pediu ao Señor misericordia. Sálvanos desta monstruosidade. Adán, onde estás? Onde estás, home? Onde te metiches? Neste lugar memorial de Soa ecoa esta pregunta de Deus. Adán, onde estás? Esta pregunta contén toda a dor do pai que perdeu o seu fillo. O pai coñecía o risco da liberdade, e sabía que o fillo podería perderse. Pero quizáis nin sequera o pai podía imaginar unha caída como esta, un abismo tan grande. Ese velo, onde estás? Aquí, ante a traxedia, inconmensurable do Holocausto. Ecoa como unha voz que se perde nun abismo sen fondo. Home, quen és? Xa non te recoñezo. Quen és, home? En que te convertiches? Como fuches capaz deste horror? Que te fixo caer tan baixo? Non foi o pó da terra do que estás feito. O pó da terra é bo, obras das miñas mans. Non foi o alento de vida que soprei no teu nariz. Ese sopro ven de min, e é moi bo. Non, esta mismo non pode ser só da túa, das túas mans, do teu corazón. Quen che corrompeu? Quen che desfigurou? Quen che contaxiou a presunción de apropiarche do ben e do mal? Que te convenceu de que és Deus? Non só torturaches e asasinaches os teus irmáns, senón que te os ofreciches en sacrificio a ti mesmo, porque te erixiches en Deus. Hoxe volvemos a escoitar aquí a voz de Deus. Adán, onde estás? Da terra levantas un tímido xemido. Ten piedades de nós, Señor. A ti, Señor Deus noso, a xustiza. Nos levamos a deshonra no rostro, a vergoña. Veuse-nos enriba un mal como xamais sucedeu baixo o ceo. Señor, escoita a nosa oración, escoita a nosa súplica. Sálvanos pola túa misericordia, sálvanos desta monstruosidade. Señor omnipotente, unha alma aflixida clama a ti, escoita, Señor, ten piedade. Pecamos contra ti, ti reinas por sempre. Nota a Asociación Memórica Histórica. A Asociación Memoria Histórica Democrática de Ferrolterra felicita a comunidade educativa deste centro polo interese que ven mostrando ano tras ano en conmemorar o Día Mundial de Vítimas do Nazismo. Non se trata dunha lección de historia como calquera outra, senón que seguramente é a que envía unha mensaxe máis preocupante para todos os que aman a liberdade e a democracia, que, como dixo Winston Churchill, é o peor sistema de goberno, fora dos demais. En momentos de especial incerteza, cando a humanidade é atacada por circunstancias de difícil control e asómase ao abismo, son moitas as persoas que desde a ignorancia do pasado, o medo á seguridade perdida e o escurecemento dunha identidade seguramente idealizada exixen solucións simples, xeralmente baseadas na forza. A historia dinos que así non se solucionan os problemas, senón que se xeran crises moito máis graves e custosas de reparar. Os problemas difíciles non son fáciles de solucionar, e menos en ambientes de odio ou crispación que terminan banalizando o mal, como explicou con lucidez Hannah Arendt en 1961. Pedimos que os centros educativos non só proporcionen ferramentas laborais para acceder a un posto de traballo, senón tamén unha formación en valores que permita que todos interactuemos no marco do respeto mutuo, sen estigmatizar a ningún colectivo. Os nazis criminalizaron a xudeus, xitanos, homosexuais e opositores políticos, e todos somos conscientes do risco de que a nosa sociedade termine facendo o mesmo con outros colectivos, porque sempre hai unha cabeza de turco na que descargar as nosas frustracións e incapacidades. Transcorridos 77 anos da derrota do nazismo, é fácil recoñecer a traxedia que supuxo,
e mesmo podemos poñer rostros a persoas que vivían a escasos centos de metros de onde celebramos este acto, e que terminaron internados en Mauthausen. Que pena, pobre xente, decimos agora. Non repitamos o erro de permitir que se repitan non xa estes feitos, senón sequera feitos que admitan comparación. As cámaras de gas, o exterminio por fame, o traballo escravo e os fornos crematorios. Non pode ser as liñas vermellas. As liñas vermellas teñen que ser marcadas moito antes. Creemos que os valores que este colexio fomenta con estas actividades actúan como unha vacina contra estas mensaxes que pretenden vallerar de contido o sistema democrático. Entre o home e o lobo para o home, e o home e o por natureza e a sociedade que non pervirte. Hai espazo suficiente para convivir en armonía e nunha razoable prosperidade. Impoñamos a forza da razón e non a razón da porta. Aquí non hai necesidade de construir ningún inferno para ninguén. Por iso, reiteramos unha vez máis o noso sentido agradecemento ao Colexio Cristo Rei de Ferrol, Asociación Memoria Histórica Democrática.